parece que o ambiente de festa e sempre que se presenta un libro pois é motivo de ledicia, de alegría por un traballo que leva o seu tempo, pero que sempre é un traballo ben feito e que comeza de maneira oficial, comeza hoxe aquí a súa andaina polo mundo para enseñarnos moitas cousas con toda a seguridade. Presentamos o libro de Ricardo Gurriarán, Fernando Alsina, e o seu diario de guerra, que edita Alvarellos Editora. Ten precisamente a palabra en primeiro lugar Enrique Alvarellos, que é responsable, non só el, pero é fundamentalmente de que este libro sexa hoxe unha realidade material e unha boa, moi boa realidade. Grazas, vicerrector, decano de Medicina, profesor Lorenzo Fernández Prieto, profesores Xaquín del Valle Inclán, Fernando López Alsina, profesor investigador e responsable desta edición Ricardo Gurriarán, autoridades, familia de Fernando Alsina, amigas e amigos. Somos moitos a intervir, vou ler para ser conciso e dar paso ao seguinte que lle toque na palabra. A publicación deste volume efectivamente é o resultado dunha, chamémoslle, especial confederación de apoios. Sen eles a obra non tería chegado ao punto no que estamos hoxe presentando. Foi Xaquín del Valle Inclán Alsina quen primeiro me deu noticia deste diario de guerra, un diario do meu outro avó, como ben me dixo el, un 5 de xaneiro do ano 2013. Como comento na nota editorial que abre este volume, cando recibín e lín aos poucos días este diario, pensei, é un documento único, mais tiven dúbidas. Publicar un diario dun dos vencedores, pregunteime, non tiveron xa eco e voz abonda durante 40 anos? Entón busquei asesoramento. E ali atopei, de novo, a persoa que ia dar sentido histórico e editorial a este rescate. O especialista Ricardo Gurriarán. Del coñecía a súa monumental obra Ciencia e Conciencia na Universidade de Santiago. Na páxina 570 deste volume recóllese un manifesto de intelectuais galegos do ano 33 de apoio á autonomía de Galicia. Un dos asinantes é Fernando Alsina González. O noso protagonista non era entón ou simplemente un dos vencedores. Gurriarán aceptou o reto e púxose a traballar arreo en 4 frontes. Escribir a primeira biografía dun gran esquecido, Fernando Alsina, cuxa peripecia persoal estaba chea de matices, de complexos episodios profesionais e persoais dos que Gurriarán nos ha dar conta despois. Gurriarán estudou a fondo o diario coa finalidade de anotar e explicar a pé de páxina onde fose preciso esa malla de nomes e feitos citados no manuscrito original. Logo, a busca e localización de documentación gráfica que puidese complementar tanto a biografía como o propio diario, e por último, e cuarto, a análise do Alsina, alcalde no Santiago de 1929. Gurriarán contactou con outros dous netos de Alsina, Fernando López Alsina e con Javier del Valle Inclán Alsina. Nos seus arquivos persoais e familiares apareceron, sobre todo nos de Fernando, toda esta valiosísima antología gráfica e documental que aquí, dun xeito resumido, estáse proxectando e podedes ir agora. Nunha caixiña de cartón de guardar panos estaban, por exemplo, 42 fotografías daquela viaxe pola fronte de guerra, sobre todo do impresionante bombardeo de Sigüenza. Tamén apareceu valiosa documentación do tempo do alcalde Alsina ou o propio manuscrito original do diario, pois en principio manexábamos unha copia. O traballo ia collendo unha notable envergadura. Seguían as incorporacións. Lorenzo Fernández Prieto asina unha presentación que é un texto enormemente clarificador sobre o que el ben define como o noso pasado incómodo, e onde di, alén das víctimas e dos verdugos, descubrimos aos salvadores, aos civilizados, a xente de ben e a que conserva a humanidade no medio da barbarie. Despois houve que buscar axudas, agora sí materiais, e aquí Ricardo Gurriarán estaba de novo tamén en primeira liña desta fronte pacífica, nosa, pero hiperactiva, que permitiu ir financiando parte do proxecto. Tivemos pequenas pero benvidas axudas procedentes da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta, do Reitorado da Universidade de Santiago, da súa Facultade de Medicina e do Consello da Cultura Galega.
A todos eles estimámoslle en todo o que merece. Esta foi a suma de esforzos e de apoios alrededor do Diario de Guerra e de Fernando Alsina. Para min, como editor, está a ser unha experiencia vital e profesional das boas. Eu son un neto da Guerra Civil, escribía onte algo disto nun artigo da prensa. Teño toda a distancia, todo o interese por coñecer ben aquel. A través da miña editorial establezo esta canle de comunicación con vos, e hoxe, en concreto, un documento para a reflexión, para o debate, para o estudo daquel pasado aínda tan incómodo por presente e quizáis por malo medio resolto. Noraboa, Ricardo, polo teu excelente traballo, grazas de novo a todos os que axudastedes a que este Fernando Alsina e o seu Diario de Guerra vise a luz na colección Oeste de Divulgación e Ensayo de Alvarellos Editora. Moitas grazas. Ten agora a palabra Juan Gestal, decano da Facultade de Medicina. Señor vicerrector, compañeros de mesa, señoras e señores, amigos, bueno, é unha satisfacción estar aquí participando na presentación deste libro tan interesante. Quero empezar felicitando a Ricardo Gurriarán por esta magnífica obra que fai co Diario de Guerra de Fernando Alsina, tamén o editor Enrique Alvarellos, porque, ademais, aparte de promover a publicación, presenta un libro moi amigable, moi fácil de leer, que se pode ler por anacos, ora vou a ver esta parte, ora vou a ver aquela outra parte, e ainda me quedan partes por ler, pero xa leí algunhas partes, pois é moi interesante, con moita documentación, con moita información. Este libro permítenos afondar no coñecemento da nosa historia como universidade e da nosa historia tamén como cidade. Como decano de Medicina, pois sinto-me especialmente complacido pola realización desta obra, polos seus resultados, un magnífico e interesante volumen que nos vai a permitir coñecer moitos aspectos da vida deste profesor auxiliar numerario de Santiago a principios do século pasado, moitos aspectos que non coñecíamos del, un destacado cirurxán, un hombre inquieto, preocupado, que quiso conseguir unha beca da Xunta de Ampliación de Estudios nun tipo sorte para ir a Lyon e a París, que se presentou varias veces, opositou varias veces a cátedras, que, bueno, ele era anatómico e cirurxán, foi profesor de anatomía e logo tamén de patología cirúrxica, pero en algún momento ten que explicar otorrino tamén, ten que explicar oftalmoloxía, bueno, ten que explicar medicina legal, era un pouco terreo daquela época. Bueno, eu coñecí o fillo, que foi tamén profesor meu de patología cirúrxica, e, bueno, é un dese trío de principios de século pasado da cirurxía de Santiago, con Baltar e con Puente, é un pouco o que facían todos naquela época, que era tamén poñer en marcha sanatorios. Bueno, con Ricardo Gurriarán, pois non fai moito tempo, porque pois temos moita relación, que está colaborando coa Facultade de Medicina, pois non fai moito tempo, pois falábamos de Varela Radío, ou falar de un decano tamén que viveu moi pouquiño tempo a recuperar a súa memoria histórica. Bueno, eu creo que xa me pasei dos 3 minutos que me habían concedido. Noraboa, é un libro que lle recomendo a todos que lean, que lles vaya a gustar. Ademais de catedrático de Estudio Contemporáneo, como ben sabido, tamén é autor da presentación do estudio preliminar desta obra. Muchas gracias, señor vicerrector, compañeros de mesa, colegas, amigos, amigas. Buenas tardes a todos. Sí, tuve o privilegio de ser convidado a participar nesta obra, que a verdade que é unha magnífica empresa do punto de vista do editor, do compilador e tamén da familia, que non hai que decir. As
os que traballamos con materiais familiares e con epistolares, e diarios non conocidos, e manuscritos, sabemos que non todas as familias teñen a mesma vontade de que os seus se coñezan. E eu creo que eso non só hai que agradecer, senón que hai que louvar. De feito, algumas veces duvidei que acabáramos dentro isto e de cando volveramos a ver, por comparación con outros casos. Bueno, Antonte, o día 9, foi o 77 aniversario da Kristallnacht, a noite dos cristales rotos, cando empezou lentamente o que logo conoceremos como o Holocausto. Pois xa facía 2 anos que o Dr. Alsina vira algo parecido, moi parecido, que non tiña que ver coa guerra, senón co que pasaba lonxe do frente na España do ano 36. En varios días fará 40 anos da morte de Franco, que ninguén está recordando que vai facer 40 anos, que xa pasaron 40 anos, pero vai ser dentro de 9 días. E ese día nos daremos conta e volveremos a recordar moitas cousas, e entón nos olvidaremos de outras que estamos presentes. E nos daremos conta de que somos historia e estamos aquí. E ademais, tamén fai este mes 104 anos que naceu a miña avó Josefa, que era un personaxe anónimo, pero que tamén ten que ver con todo isto e que tamén viviu o tempo do Dr. Alsina. A historia non son aniversarios, tampouco son coleccións de curiosidades nin de anécdotas, e moito menos tópicos como os que acabo de ver agora mesmo nunha librería, no libro de Pérez Reverte, no pseudolibro de Pérez Reverte, que é unha colección, efectivamente, publicitada, dunha historia inocua que non ten nada que ver co que é ese pasado incómodo que todos sabemos que tuve. E como precisamente o pasado é complexo, e todo moito máis difícil, e menos claro, como calquera actividade que tenga que ver co coñecemento, justamente este libro axuda grandemente a enfrentar ese asunto. Por qué? Pois porque, como moi ben titulou Paul Thompson, que é o historiador, a vanguarda, que se chamou historia oral xa nos anos 60 e 70, as voces do pasado, moitas son descoñecidas e moitas non queremos coñecelas. E isto é precisamente unha voz do pasado que até agora mesmo era coñecida pola familia, nun manuscrito que estaba por aí, e ás veces, bueno, recordada, por suposto, pero como voz do pasado a non nos interesa como historiadores e de lo que sea. A voz do pasado é a voz, decía Paul Thompson, que ninguén atende, e esta era unha voz que ninguén atendía. E como a voz de Alsina, hai moitísimas máis voces que en parte conocemos fragmentariamente, pero que temos que empezar a poñer en orden para coñecer ese pasado incómodo. Este libro non é un descubrimento, non é un achado como un cartulario, como un castro, como un resto arqueolóxico. É unha voz que descubrimos. E a pregunta é, por que a descubrimos hoxe? Por que hasta hoxe estuvo oculta? Por que hasta hoxe non a miramos? E eu creo que a clave está neso, precisamente. É dicir, neste momento hai respostas do pasado e hai relatos do pasado, como este de Pérez Reverte, que xa non nos sirven, que non nos explican todo o que necesitamos explicar. Non nos valen as respostas, non nos valen os relatos largados, e justamente nos facemos novas preguntas, e hai voces esquecidas, ou voces agochadas como esta, que nos axudan a ver o que de outra forma non podíamos ver, que nos permiten unha ollada nova ao pasado incómodo desde hoxe. Non desde 1936, nin desde 1975, senón desde o ano 2000. E que permiten estas memorias? Pois memorias como estas, e hai moitísimas, porque todo o mundo que viviu aquela salvaxada e aquela situación escribiu. Todos os que sabían escribir, escribiu. Nós recollimos 500 testemunhas orais no grupo de 11 voces, que se suman a outras 700 que desde o ano 88 se foron recollendo e que están no departamento desta Universidade de Historia Contemporánea, outras 700 sobre a Guerra Civil, sobre o franquismo, sobre aquel pasado incómodo, e cando un escuita e observa caleidoscópicamente todas esas voces, non está da miña avó Josefa, podría estar, hasta o doutor Alsina, neste caso escrita, pois se dá conta de que o que nos contaron non nos sirve. Non nos sirve porque, digamos que todas estas voces que nos permiten cuestionar, por exemplo, que a guerra sexa a guerra. A guerra é un absoluto que non podemos ter como tal, porque canto máis falamos de guerra, menos vemos o que realmente ocurriu. E o que realmente ocurriu foi un golpe de Estado. Xullo de 1936, que sempre foi conocido como alzamiento e que despois pasou a ser conocido como a guerra. Foi todo unha maraña
esquecer. E o golpe non foi un fracaso. E eso tamén se ve no libro de Alsina. O golpe foi concebido xustamente para ser unha toma de Madrid. E por eso ele, a finales, a mediados do mes de novembro, está en Madrid, non cae e se pregunta que vai ser de nós. Porque ele é consciente de onde está que todo o objetivo consiste en tomar Madrid. Porque ese é o objetivo dun golpe de Estado, tomar. E por eso hai unha chamada guerra de columnas que no fondo non é máis que o Bill Craig, que xa está descrito en todos os tratados militares e que logo se vai a facer efectivo a partir do 1939 por parte da guerra. Permite cuestionar, por exemplo, a identificación entre territorio ou plazas militares, donde triunfa o golpe, mellor dito, e posicións políticas ou ideolóxicas, os mapas que todos vimos, e que, por certo, tamén tengo o libro de Pedro Herrera, unhos mapas onde todo é vermello ou azul, e non hai nada máis, porque parece que todo é unha guerra con frentes, cando non é así, e non é así, desde logo, hasta polo menos o mes de novembro, hasta que Madrid non cae. Permite cuestionar tamén ou repensar as posicións atribuídas ás persoas que participaron nos contingentes militares. Hoxe sabemos, e se está empezando a estudiar, pois que claro que había obxectores de conciencia no bando republicano, e claro que había, non todos estaban dispostos a morir pola República, e desde logo non todos estaban dispostos a morir pola patria no outro lado, ni moi. O que ocorre é que nunca foi estudiado. Hoxe, o noso compañero Arteaga, o Francisco Leira, ou outros colegas por España adiante están estudiando que pasaba con o exército, porque a xente estaba pegando tiros. E, bueno, comprobamos algo que xa sabíamos si falábamos coa miña avó, coas nosas avós, que ninguén facía aquilo por gusto, nin porque quixera facer isso. Unha verdade tan simple como esquecida pola propaganda orwelliana e porque os que teñen o poder durante tanto tempo teñen capacidade para construir un relato bastante dominante. E tamén sabemos que, ademais de víctimas, hai máis cousas. Levamos 15 anos falando de víctimas. Conocemos casi todas. Non todas están desenterradas das cunetas. Ainda queda moito por facer e por honrar. Pero tamén sabemos que, ademais de víctimas, se nos sustraemos ao paradigma da reconciliación, sabemos que ten que haber verdugos. Inevitablemente. Como hai no Cristana. E tamén conocemos os verdugos. Todo o mundo conoce os verdugos. Outra cousa que non están incluídos no relato porque era un pouco. Non sabemos cantos, o mellor dito sí. E además podemos dar noticias, e noticias boas. E a noticia boa é que eran poucos, non eran moitos. E que os demais non eran a terceira España, como dixeron algúns, os demais eran a maioría. Os demais eran, efectivamente, os que conservaban a humanidade, esa cita que se escolleu agora, os que non estaban por aquilo, os que esperaban que aquilo fora pouco, os que non esperaban que a guerra fora inevitable, como dixeron despois dos que a viviran, os que non creían que fora imposible a paz, como dixeron despois dos que a viviran. En fin, acabo xa, que eu sí que me estou estendendo porque espero de ver que me alterou antes de vir aquí. Podemos ter boas noticias. Eu creo que podemos ter boas noticias do pasado, justamente despois de 10 anos indagando, buscando, e despois de casi 30 anos recopilando e recollendo información. Noticias de humanidade. E noticias dos que manteñen a humanidade naquel vendaval. A maioría da xente resistiu. A maioría da xente posiblemente resistiu a barbarie dende a humanidade cotidiana. E algúns, ademais, como Baltar, ou como Concheiro, ou como Alsina, foron moito máis alá. Fixeron moito máis por manter esa humanidade. Foron incluso salvadores. Non vos samaritanos, como nas novelas dos anos 90, foron salvadores, porque moita xente se preocupou polos demais. Moita xente non foi verdugo e además foi salvador. E este é o caso, por exemplo, de Fernando. Outros non. Iso tamén é verdade. E iso tamén teñen que estar no relato. Pero de que nos vamos a acordar? Ou de que nos acordamos? E esa tamén é a boa noticia. Nos acordamos de Fernando Alsina. Nos acordamos deles e nos acordamos desde o momento en que queremos facer unha ollada ao pasado, que estamos facendo hoxe, que é máis humana, máis de dereitos humanos, máis de humanidade, máis de democracia, e máis do que hoxe somos nós, que somos todo eso, ou queremos ser, e moito menos unha mirada bélica que foi efectivamente a que se nos fixo durante moito tempo, porque a guerra era un bon recordo, como todos recordamos, para que? Para non volver a soltar. E a non volver ás andadas se le chamaba a veces simplemente democracia. E por iso
retomar estos recordos que estaban esquecidos en o fondo do baúl, ten creo que un gran valor, por eso creo que é un día importante. Isto é unha boa empresa e, ademais, como historiador, yo agradezo enormemente. Alsina, doutor Alsina. Eu sin chismes. Non sería a primeira vez que verlo neste lugar, de modo que non hai novedade. Hai moitos anos, 6 anos, miña nai comentoume que existía un diario do seu pai sobre a guerra. Despois de buscalo durante bastante tempo, atopamos unhas fotocopias. A mí impresionaronme enormemente porque está o trágico, o grotesco, a vida cotián. Por exemplo, nun hospital, don Fernando Alsina lle pregunta a un paciente, un prisionero republicano, ¿qué le pasa a usted? Y el paciente le contesta, que me fusilaron mal. Si quieren saber o resto da historia, terán que leerse o libro. Pero sí deseo recordar a quen empezou todo isto. María Mercedes Alsina Gómez Ulla, a miña nai. Moita ilusión lle facía ver este libro. Foi imposible. Non por falta de esforzos, nin de interese. Empecé con Alfonso Mato, a quen lle agradezco enormemente, despois vieron outros e outros, e ao final logrouse ese libro. Pero sí quero insistir en que foi Mercedes Alsina Gómez Ulla quen empezou todo este proxecto. Non o veu. Si tivi terra legema. Moitas gracias. Alsina, tamén moi coñecido de todos os aquí presentes, e que ten agora a palabra. Señor vicerrector, señor decano da Facultad de Medicina, compañeros de mesa, señoras y señores, muchas gracias por su presencia en este acto que para los que estamos en la mesa de esta banda es muy emotivo, como ya habrán visto. Creo que nos hemos repartido un poco los papeles y yo estoy aquí como nieto de Fernando Alsina, efectivamente. Y nietos 20. Dos de ellos, los dos mayores, están hoy en la sala, mi hermano Antonio y mi hermana Concha, ¿no? Todo historiador sabe que cualquier nueva fuente histórica es una ocasión para responder a muchas preguntas, a muchos interrogantes, pero también una nueva fuente no deja de suscitar nuevas preguntas y nuevos interrogantes. Eso es lo que le ha ocurrido a Ricardo Gurriarán. Y los interrogantes que se le plantearon a Ricardo quizás sea la razón por la cual yo estoy hoy aquí en esta mesa. En un momento determinado de la elaboración de su estudio, contactó conmigo para intentar encontrar respuestas. No era la primera vez que hablábamos de mi abuelo Fernando Alsina, de nuestro abuelo. No sé exactamente el día, pero lo recuerdo muy bien, que Ricardo se presentó aquí en la facultad para entregarme una fotocopia de ese manifiesto del que ya se ha hablado en apoyo del estatuto, y yo me quedé perplejo. Desconocía totalmente ese dato. Ricardo Gurriarán afirma
creo que literalmente es el verbo que utiliza Kenneth Mazó con preguntas. Pero no es menos cierto que no solo me hacía preguntas, sino que me iba adelantando el resultado de muchas de sus pesquisas que hoy podemos ver plasmado en este excelente estudio. Yo hice lo que pude para ayudar a completar la investigación sobre su perfil biográfico, sobre el perfil biográfico de nuestro abuelo. Entre otras razones porque yo era también el primer interesado en conocer tantas cosas que desconocía. De hecho, creo que ya se ha planteado, el propio manuscrito es ya una primera incógnita. El relato de Fernando Alsina refleja de una forma que creo que es fiable. Él mismo en un momento determinado del relato dice que no puede transcribir detalles de una conversación porque no había tomado apuntes, lo cual indica que era una de sus costumbres. Es el relato de lo que vivió entre los meses de septiembre del 36 y febrero del 37. Su gran preocupación era poder estar, también me enteré por el libro, en Santiago el día del primer aniversario de la muerte de su madre, natural de Cuenca de Campos. Era hijo único del segundo matrimonio de Francisco Javier Alsina. Con 50 años a sus espaldas, salió de Santiago para buscar y finalmente encontró, después de muchas reticencias de la propia medicina militar, que no quería que se incorporasen rápidamente, eso es lo que explica Ricardo en algún momento determinado, civiles, buscó y encontró un hospital de sangre en el que poder ayudar. Allí, según testimonio que también se publica aquí, no en su diario, pero sí un testimonio del doctor Luis Sánchez Arguindey, a cuyos hijos saludo que están aquí en la sala hoy, pues llegó a operar más de 36 horas seguidas y eso, lo cual él ocultó a su familia, le causó los primeros achaques de corazón que durante el resto de su vida, hasta el año 52, lo persigue. La mayor parte de lo que sé de Fernando Alsina se lo escuché de labios de mi madre Milagros. Yo sabía que Ramón Alsina, uno de los 7 hermanos, tenía el manuscrito. Sé que mi madre no tenía copia. Hace años, no sé exactamente cuántos, recuerdo que Joaquín Quique me comunicó su intención de llevar a cabo la edición. Hasta donde yo sé, es él a quien hay que reconocerle el mérito de haber dado ese paso. He escuchado que era la gran ilusión de su madre. No puedo saber si alguno de los 5 hijos de Fernando Alsina tuvieron la misma idea o si hablaron entre ellos al respecto en algún momento, si llegaron a leer el diario o no. Esa copia que tuvo Mercedes seguramente indica que sí, pero de los demás hermanos no lo sé. En cualquier caso, han fallecido ya los 5 y es sintomático que sea ahora en la etapa de los nietos cuando se publica el libro. Gracias también a Joaquín, pero gracias también al buen hacer de Ricardo Gurriarán. Gracias a él hoy podemos ver un relato adecuadamente contextualizado. Ricardo, con gran honradez intelectual, llega hasta donde puede llegar y plantea sus dudas allí donde no tiene respuestas, las deja como interrogantes. Debo de reconocer, y ustedes lo comprobarán, que la lectura del libro es muy interesante. A mí particularmente, como es comprensible, me ha resultado emocionante en más de una ocasión. Claro, es lo que se espera de un nieto, ¿no? Quiero expresar mi reconocimiento a Pipo Arellos, que ha acogido este libro en su prestigiosa editorial, y a las instituciones que han sido mencionadas aquí, que han colaborado con su
ayuda para que sea posible. La Dirección Xeral de Política Lingüística, el Consejo Cultural Galega, la Universidad, la Facultad de Medicina. A partir de ahora, creo, Lourenço Fernández Prieto lo sabe mejor que yo, él podrá decirlo, él ha hablado como historiador, yo más bien hablo un poco como nieto. Creo que será una obra de consulta para aquellos que se interesen sobre ciertos aspectos de la guerra civil, sobre la historia de nuestra universidad o sobre la propia ciudad de Santiago. Mi papel ha sido responder a las preguntas y aportar, buscar, bucear, localizar en la medida de lo posible lo que todavía quizá haya más cosas en poder de otros hermanos, pero efectivamente esa caja de 42 fotografías que llevaban en la caja una cartera de mi abuelo con su carnet de médico militar. Y todas tienen una unidad temática que corresponde con el diario. Son todas, o sea que tanto el diario como el reportaje, digamos, fotográfico que él pudo hacer, para él tenían un sentido complementario. Y por otra parte también, en su momento, entre los papeles del abuelo Fernando, apareció una abundantísima, creo yo, documentación para 12 meses que fue alcalde de Santiago, de la cual se da cuenta también como apéndice en el libro. Se cuenta en el libro que en aquel hospital de Sigüenza, donde él estuvo destinado, a Fernando Alsina, los enfermos le llamaban cariñosamente «Cuéntemelo desde el principio». Efectivamente, su curiosidad era proverbial y solía tomar nota de todas sus conversaciones. Creo que no solo Mercedes Alsina, sino también mi abuelo Fernando estaría muy satisfecho con este estudio que ha hecho Ricardo Mondragón con esta edición. Y me imagino a nuestro abuelo Fernando, diciéndole con gran interés: por favor, Ricardo, cuéntamelo desde el principio. Muchas gracias. Pois chegou o momento de que Ricardo Boviarán nos conte desde o principio a estación deste libro. Sí. Buenas tardes a todos, compañeiros de mesa, compañeiros de mesa, autoridades académicas, secretario xeral de Política Lingüística, presidente do Consello da Cultura Galega. Boas tardes e gracias a todo o mundo, amigos e amigas, con Terán e con os que van a esta presentación, que a mí resultoume moi grato facer este traballo, foi dos traballos que con máis satisfacción abordei, sabendo desde un principio os problemas que podía haber, efectivamente. Porque, bueno, ao entrar nesta sala, falando con Suso de Besa, comigo, desvelei xa unha primeira, porque este tipo de happenings ou de jam session, perdónenseme, contamos, somos un musiqueiro, unha das primeiras interrogantes que formulo aquí, porque foi Alsina ás frontes de guerra lonxadas de Compostela naquel momento. O Pepiño de Besa Areosa, súa nai chamábase María no Castiñeiriño, nunha mañá do mes de agosto de 1936 dixeronlle: María, seu fillo Pepiño está aí nunha cuneta. E, segundo fontes orais, foi o propio Alsina que levantou o cadáver. Probablemente a barbarie daquel momento fixo que naquele escenario, naquel momento, Alsina quixera fuxir da barbarie inicial. Probablemente o mentado manuscrito, el manifesto público de apoio ao instituto fose unha razón, probablemente ser protector, socio protector do Seminario de Estudos Galegos tamén, a pesar de ser unha persoa de orden, conservadora no ideolóxico, moi religioso e probablemente
un dos personaxes con máis implicacións e raíces na Compostela do tempo. Alsina foi alcalde, Alsina foi unha das mans cirúrxicas máis importantes da Compostela do tempo, xunto con Baltar e Puente, segundo os entendidos coñecedores dos ciruxiáns. Era cuñado de outro ciruxán de moito calado, como o ciruxán militar Gomezulla, que logo tivo os seus máis e os seus menos con Serrano Súñer para ver que nome lle poñían ao famoso Hospital Militar Gomezulla, mediando polo medio, con certa desilusión polo seu pasado, polo seu compromiso. E Alsina, nun momento determinado, é moi probable que ese ano de galeguismo que podía levar desde o regionalismo, con amigos, que naquele momento quixase fuxir de Compostela. Pero un diario escrito, ao meu modo de ver, e como hipótese formulada posta aquí, fixo un diario, eu creo que en base a anotacións que fixo en primeira liña de guerra, a última hora, despois da xubilación, quedou de... Pero con que obxecto? Ser lido por quen? A quen ia destinado todo aquilo? Con cousa de compromiso. No final do diario pode verse dando nomes o propio Alsina de outros colegas, incluso el rebelándose contra o mando falanxista sanitario por certas ordes que recibía naquel momento. Pero é máis, Alsina tamén revolveuse no seu momento, e o meu modo de ver, nos seus primeiros instantes como docente cualificado de profesor numerario desta facultade, contra o estatus dos catedráticos da época, da impermeabilidade a poder acceder a unha cadeira daquela altura, onde 4 ou 5 ocasións presentouse a cátedras de diferentes especialidades, as que dominaba, en algún caso con bons resultados, de 5 sacar 2 votos é moi importante. El ve que o itinerario persoal non vai por aí, pon en marcha o Sanatorio San Lorenzo con outro profesor numerario, Martínez de la Riva, Antonio Martínez de la Riva, pero o mesmo que lle sucedeu a un estamento que eran os profesores numerarios dos cuales moitos foron alcaldes, moitos non, algúns, foron alcaldes de Santiago tamén como él. Estou me referindo a Villar Iglesias, estou me referido ao mesmo Puente Castro, que eran profesores auxiliares, que foron alcaldes tamén de Santiago en momentos difíciles da política do tempo. Pero xa digo, hai moitos interrogantes, pero antes da guerra, que empecé, fixen unha biografía bastante desde os estudos do Instituto de Santiago, e así era un home preocupado, era un home que viaxaba moitísimo, para estar o día nas técnicas cirúrxicas, sobre todo no aparataxe tamén, porque tiña o Sanatorio de San Lorenzo, e nese sentido, as viaxes a Bruselas, a París, a Alemania e tal, eran prácticamente anuais, naquela época da década dos 20. Foi un home logo activo, é dicir, tivo un período aí, houve un baixón de dar cirúrxica ás 8 da mañá, e logo dedicarse ao seu labor no Sanatorio de San Lorenzo, a parte dos últimos dos múltiples cometidos que tiña no asociacionismo compostelán, que o tiña copado, era asociado de todos, casi como Barcia Caballero, casi. E este home, moi enraizado na sociedade do tempo, pois tiña elementos, sendo un home, xa digo, un home conservador, tiña elementos de certo impacto. E os elementos de certo impacto, primeiro, moitísimas publicacións. Eu, por exemplo, non sei, a día de hoxe, como un home con tanta
relación ca Compostela da época non tiña unha biografía ata este momento, unha biografía medianamente de extensión inconsiderable que abordase todo un itinerario vital como tan rico é o do noso biografiado e o autor do noso diario. Alsina con Cadarso tivo sintonía, incluso chegou a formar parte daquela famosa Semana Galega de Porto coa embaixada que creo que saiu unha foto antes aí na Semana de Porto organizada pola Universidade do Seminario de Estudos Galegos, e foi un home con certa implicación. Cando estaba, insisto, Cadarso, houve unha maior implicación, pois con cursos tanto para docentes como discentes, con publicacións tamén relacionadas coa docencia, é dicir, houve aí un punto álxido de máis compromiso que a tarefa docente. Pero nunha carta do ano 50, nunha carta que lle dedica que lle contesta ao presidente do Colexio de Médicos de Coruña, dice: bien quisiera haber hecho más de lo que hice. La juventud estudiosa que año tras año ha pasado por la Facultad de Medicina desde 1908 que comencé mi docencia hasta la época de la jubilación, bien lo merecían, pero circunstancias que sería largo, enojoso e inútil precisar me impidieron, bien a mi pesar, haber obtenido resultados más brillantes. ¿Qué quiere decir? Está facendo unha crítica ao estamento universitario porque as circunstancias que sería largo, enojoso e inútil precisar me impidieron, eu formulo como hipótese. Pero Alsina, ao final, como dixen, da súa vida, que eu creo que foi o momento de recompoñer este diario de guerra, veixe perfectamente, antes tamén puderon ver aí unha foto da redacción, como hai unha man temblorosa do final, como hai letras diferentes, con ganas de acabar, como, por exemplo, neste diario de guerra acaba en febreiro do 37, cando botou prácticamente toda a guerra civil traballando no hospital de San Caetano, que é a foto da portada. Hai máis interrogantes aí, pero este home é capaz de dicir, e está transcrito, non digo nada que toda tal, a mediodía, está falando o 22 de febreiro, casi o final do día, porque acaba o día 25 de febreiro. A mediodía, orden de salir para Luarca por la tarde con Javier Folla, era un dos cargos falanxistas do tempo. Visito en Coruña al jefe de servicios sanitarios, comandante Julián Rodríguez. Hay otros que pueden ir, Barcia Goyanes no va porque es hijo del teniente coronel. Yo también estoy enfermo. Será reconocido y si es mentira irá a la cárcel. No preciso amenazas para cumplir mi deber. Cosas de este tipo. Hay algo más. Una flor como esta, dedicada a outra xente. Pois este en concreto, este Folla, tamén nun momento determinado, me visitó con motivo de que hiciese yo una declaración sobre la conducta del teniente coronel Bermúdez de Castro, a la que no tuve inconveniente en acceder, diciendo que Bermúdez de Castro me parecía un militar caballeroso y digno, que ignoraba si era o no masón, así como sus ideas políticas, y que me parecía que las medidas que había tomado como comandante militar de la plaza durante los sucesos de julio habían ahorrado un día de luto en Santiago. E eu, claro, quería que significar que a achega que despois de mazar nel, como me expresei no libro, que foron moitos cafés morrendo, e claro, andábamos a busca dun libro dedicado de castelán ao propio Fernando Alsina. Este libro podía dar unha pista, desde se lle chamaba irmán ou se poñía algún tipo de alusión directa á súa práctica médica, ao seu compromiso co seminario, eu que sei, podía dar alguna pista, non houve forma. Pero tanto premio nel que, bueno, apareceu a caixa con fotos, apareceu o diario original, manuscrito del, apareceu tamén, apareceron dúas carpetas, unha correspondencia moi interesante do período
de xestión municipal do ano 29, con correspondencia recíproca con Calvo Sotelo, con Callejo, que era ministro de Educación, con Varela Radío, con todos os seus facedores que tiña en Madrid para realizar xestións, con arquitectos, mostrando a súa preocupación pola arquitectura da cidade, que non controvertera a armonía constructiva en Santiago, promovendo infraestructuras importantes para a cidade. É dicir, un achádego de certa relevancia. E, bueno, eu en gran medida teño que agradecerlle a súa resposta positiva, tamén a ti que por dar un bandeirazo de saída, ainda que me tocou de rebote por ser designado por cooptación por Quique Alvarellos para facer este traballo, que teño que decir que é un editor como a Copa Limpino, estando sempre aí, facendo de editor, en definitiva, motivando, axudando e resolvendo, que son tres xerundios que son moi importantes para facer unha cousa deste tipo. Eu quero dicir que non debe haber moitos traballos dun home tan rico en sentido amplo e metafórico, non cartos. Un tipo honesto, algunha vez viñeronme síndromes raros de identificación, e probablemente a súa descripción da situación de Sigüenza é espectacular. É dicir, aí recreouse, probablemente para o Concello de Sigüenza seña unha maravilla, tanto polas fotos, porque foi un dos primeiros ensaios da aviación alemana en bombardeo de toda a Sigüenza republicana sitiada na catedral e bombardeando unha icona da religión como pode ser unha catedral, caso este de Sigüenza, que quedou prácticamente derruída. E digo que ao mellor debe haber poucos libros onde un personaxe como este, que este foi depurador e depurado, foi depurador do Colexio Médico, foi depurado, ainda que se resolveu no ano 44, pero con unha curiosidade, presentouse a unha oposición no ano 40 con 59 anos, cousa que non ocorre, levoulle a un pimpín catalán de 20 tantos, que supoño que demostrou suficiente adhesión fronte a Alsina, pero Alsina que tiña que demostrar suficiente adhesión nunha oposición que se daban, digamos, por méritos de guerra, máis méritos que levar a cabo un labor de cirurxán na primeira liña de fuego en hospitais de sangre da circunvalación das frontes de Madrid, como Alsina. Eu creo que presentouse e isto, despois de moito eu penso que como proba, bueno, que me van a decir estos a mí que presentouse, eliminaron en un primeiro momento, senón adxuntaba ao expediente, o seu expediente, valga a redundancia, de depuración, e que non se resolveu hasta o ano 44. Non gañou unha cátedra. Un señor, sendo profesor auxiliar, levando na mesma universidade desde 1905, se presenta no 40 unhas oposicións que se daban por suficiente adhesión e non lle dan Alsina. Por que? Como el se presentou se non tiña garantías, que normalmente non se fai daquela moito menos para unha praza daquelas características? É dicir, hai moitas interrogantes. Eu a todo o mundo aconsellolle que lea, a mí non tanto que lean Alsina, porque ele é quen realmente tal. Eu efectivamente contextualiceino, fixen unhas notas a pé de páxina, incorporei todo o que fomos atopando gracias a Fernando, e